Estamos hoxe para presentar o campeonato de deporte escolar de Grupo Show de patinaxe, que terá lugar este sábado a partir das 6:30, máis ou menos, da tarde no pabillón municipal A Marisma en Redondela. E naturalmente, facer un pequeno apunte sobre esta modalidade deportiva que creo que nesta última tempada, coincidendo tamén un pouco co relevo na xunta directiva, creo que ha experimentado un cambio importante, tanto en crecemento como na súa metodoloxía de traballo, e naturalmente pois un pouco acompañado, creo que, de mellores condicións de traballo, sobre todo no que se refire ao uso pois do novo pabillón, do pabillón A Marisma, onde están a patinar ao menos un día a semana. Creo que todo isto que trae como consecuencia campeonatos como que vamos a poder ter a oportunidade de presenciar mañán. Nos tamén estamos orgullosos de ter un concejal de deportes como el, que nos está axudando en moitas cousas. Eu creo que xa en moitas cousas demasiadas xa. Bolboreta está aquí de novo. Veu de novo, estaba un pouco indo en caída libre, reestruturamos o clube. O clube hoxe en día xa está completamente reestruturado, ten os seus nenos en cada grupo, están patinando a nivel de competición oficial, tanto individual, que antes non o tiñamos, como en colectivo. Vimos de Coruña do torneo galego, cando levamos só uns meses, como a quen dice, coa nova entrenadora, un cambio de ritmo no patinaxe que hubo, levamos pouco tempo e quedamos terceiro no Campeonato Gallego B, de 32 participantes, que para nós foi o mellor resultado que tuvo Bolboreta ata agora, vamos. Son 8 clubs con 150 rapaces en total, 150 patinadores en total. 8 clubs, 7 son da zona de Pontevedra e un ven da zona de Ourense. Ao final, gracias a clubes, o estamos a ver, porque onte, por exemplo, podemos asistir a unha exhibición de baile, tanto, por exemplo, en baile como en patinaxe. Naturalmente, hai que agradecerlle o esforzo a determinadas asociacións, ou neste caso clubs, que se está perdendo un pouco pois a ese carácter masculino ou feminino, por decirlo de alguna maneira. De feito, eu, teño a oportunidade habitualmente de poder asistir a algún adestramento deles, pois onte tamén estive vendo máis. É increíble, sobre todo, eses deportes que veñen caracterizados, aqueles máis femeninos, como o sexo masculino disfruta tanto ou máis, e os patinadores igual, non? Entón, romper unha lanza a favor de todo este traballo que, ao final, o que está a conseguir ese nivel de integración que é importantísimo, nos dende o Concello e polo que estamos a pelexar.